Esta noite acompáñanos nos informativos de V Televisión Ramón Arce, catedrático de Psicoloxía Xurídica e Forense da Universidade de Santiago de Compostela. Ramón, moi boa noite. Hola, boas noites. Participaches no seu día nun programa galego que foi daquela pioneiro en reeducación de maltratadores e moi premiado. Ramón, un proxecto que tivo éxito, que se quedou, digamos, guardado nun caixón por culpa, ou sempre a mesma excusa, pero motivos económicos, e que agora a Fiscalía de Galicia, dicía esta mesma semana, está intentando de alguna maneira ou exixindo que se volva a poñer en marcha, desta vez vehiculizado a través de institucións penitenciarias. Sí, bueno, nos tiñamos un programa no seu momento que foi creado aquí a petición da Xunta de Galicia, nos diseñámolo, inicialmente nos pediron que o diseñáramos, non era unha funcionosa, e depois, cando entrou en vigor xa a lei e empezaron as primeiras sentencias, pois as institucións penitenciarias naquele momento non asumía esa competencia daqueles que non ingresaban en prisión, que son a maioría dos penados por violencia de xénero, son condenados a menos de 2 anos e non ingresan en prisión se son primarios, e era a grande maioría. Entonces, estos penados pues, quedaban aí nun limbo, por así decirlo, e en aquel momento a Xunta nos pedira que creáramos un programa para tratar a estas persoas, e despois, bueno, pois, o que aconteceu é que nos o diseñamos, finalmente resultou que non, nos preguntaron que non temos capacidades para poñelo en marcha, unha cousa, aunque vivemos aí non sabemos como poñelo, e se nos solicitou pues, que nos dirixíramos precisamente como os traballadores que se encargaban delo, e nos éramos simplemente os que xestionábamos e damos as instruccións e íbamos axustando, e a experiencia realmente foi moi positiva. Foi moi positiva. Bueno, non somos científicos, entonces podemos, non como unha empresa ou como unha institución, sino nos o que digamos é valorar realmente que é o que pasa e sobre todo aprender do que non se fai ben, no? Que a nosa función e melloralo e axustalo, e verdadeiramente a experiencia foi moi positiva, non tuvemos ninguna incidencia significativa, que é importante, bueno, aunque ese é un tema moi delicado, porque unha incidencia eso lle pasa a cualquera, non? Hai que pensar que son xente que vive en liberdade, pero, bueno, nós tiñamos un sistema bastante ben montado de control destos individuos, fora xa non só do que era no momento que viñan a tratamento, sino que as propias corpos e forzas de seguridade, tanto que a Guardia Civil como que a Policía Nacional e tamén as policías locais, pues tiñamos un sistema bastante directo que nos permitía controlarlos unha vez que estaban fora dali, cando sabíamos que estábamos en situación de risco, ¿no? Valorábamos os riscos e a verdade é que nos funcionou moi ben. Antes de entrar nos detalles dese programa, un pouco os contidos, a pregunta, supoño que a resposta á pregunta que che vou facer está nas estatísticas. É posible rehabilitar a un maltratador, reeducalo, ou é inevitable que volva a reincidir? Bueno, vamos a ver. Vamos a facer un pouco de historia para que vexamos. En 1975, un señor que se chamaba Martinson fixo un metaanálise, que é unha técnica estadística de todo o que se había realizado en tratamiento penitenciario. En 1975 a conclusión é que nada funcionaba. Esta era a realidad. Despois, eran sobre todo programas educativos, etc., e de orden así criminolóxico, e non funcionaba. A partir de aí, quen se encargou precisamente do tratamento penitenciario foi sobre todo a psicoloxía, con programas educativos de orden de competencia social e de adquisición de habilidades e competencia social, e os términos de mellora pasaron a ser significativos e relevantes, e estamos falando aproximadamente entre un 15 ou un 20% de mellora sobre a tasa base, é dicir, sobre o 50% de que se supoñía que non delinquire. No tema dos maltratadores era un tema bastante máis delicado, porque a tasa de reincidencia era moito maior. Non é a tasa de reincidencia como noutros delitos estándares, non? As maiores tasas de reincidencia están precisamente nos delitos de violencia de género e familiar e nos delitos de agresores sexuales múltiples, pedofilia, etc. Estos son os delitos que teñen a maiores tasas de reincidencia. E entón era un tema dos máis complicados para sacar adiante, isto hai que saberlo. As tasas de reincidencia non se miden en términos científicos tanto en probabilidades de volver ver ao penado, porque é tan complicado outra vez hasta volver a verlo, que eso non é a gran cuestión aquí, porque moitas veces destos casos reinciden, pero nunca se chegan a detectar. Ou cando os chegas a detectar en términos penitenciarios pasaron tanto tempo, porque claro, todo o proceso legal, toda a detención, etc., que normalmente se fai un seguimento de 2 anos e non aparece. É dicir, cando tú volven a aparecer xa pasaron esos 2 anos, 3, que é o máximo que se suele facer de seguimento así.
Entonces, claro, poden mascarar unha realidade de éxito que non é tal, non? Pero nos creamos un sistema de evaluación do que son as claves subyacentes ao que a medida da reincidencia. Non se trataba tanto de verlo en términos penitenciarios ou de novas denuncias, que tampouco sabes se realmente son denuncias reales que se han producido ou non, sino de tratar de saber cuáles son as claves que o individuo, e así as definimos científicamente, que nos poden saber si este individuo sigue estando en riesgo ou non está en risco de volver a reincidir. Esa é a cuestión, e además que o individuo non as poda manipular, porque as medidas que se facían despois sobre as manipulacións do individuo, si iba ou non iba a delinquir, si tiña tal, si había un pensamento xa de igualdade, claro, ese é como violador, vai usted a violar outra vez, pois dice, no, claro que non. Claro. Supoño que é difícil, entre comiñas, o de captar a unha persoa maltratadora para un programa de reeducación, porque hai que partir da idea de que ten que querer esa persoa, e de que moitas veces esa persoa non recoñece o mal feito do que fixo, non? Sí, bueno, eso é automático, vamos a ver. Eso nos cando os chamábamos, ningún deles reconocía os feitos. Realmente, bueno, ellos reconocían, pero quitaban trascendencia, en algún caso había, non reconocían feitos, reconocían menudeces, etc. En todo caso eran respostas a provocacións, etc. Es decir, eles teñen un discurso preparado para nos cuales non son culpables. Isto é así automático para eles. É simplemente unha confabulación da muller, de non sei que, dos fillos, de quen fora, do xuez, dos abogados, de 20.000 cousas, e eles realmente non realizan nada. Cando estamos nos que van a cumplir na comunidade, non son esos casos de homicidas ou casi homicidas, esos ingresan directamente en prisión, sino que son estos que moitas veces é máis sutil, ¿no? Entonces eles non teñen verdadeiramente conciencia de nada. Que acontece cando son chamados a cumplir esta condena? Moitos deles pois nos chegaban no seu momento, ahora supoño que isto xa cambiaría, porque xa foron aprendendo, pois pensando que nunca iban a cumplir nada. Entonces chama, usted ten que cumplir a condena esta. Que pasaba entonces? Pois o que se lle ofertaba, usted o cumple, que é o que está pedindo ahora xustamente a Fiscalía, usted o cumple, ven na comunidade ou entra a cumplir en prisión o tempo que ya han posto aí, se fixeron un ano e 5 meses, pois un ano e 5 meses, un ano e 6 meses, 9 meses, ou o tempo que fora. E se non pode cumplir usted na comunidade, pero ten que usted someterse a un tratamento durante de 2 a 4 ou 5 anos, depende do tempo que puxeran na sentencia os xueces. E en que consiste máis ou menos ese tratamento, os titulares que poidamos dar? Vamos a ver, nós o tratamento que temos, claro, hai varias posibilidades e non todas funcionan igual, hai tratamentos que resulta que producen efectos negativos, eso hai que saberlo, é dicir, hai tratamentos que en vez de provocar beneficios, provocan efectos negativos. Que se adaptarán, non, a cada caso. Sí, nós o que facíamos, por exemplo, institucións penitenciarias e todas estas, o que fan é normalmente o mismo para todos, non? Nós realmente o que facíamos era un axuste para cada caso, é dicir, hai que facer un estudio, como un diagnóstico perfecto de cada caso, porque cada caso é distinto e ten unhas particularidades. Que ocorre, o que valoramos normalmente en términos de competencia, é dicir, que carencias ten e que déficits ten, que é o que non sabe facer para regular unhas situacións como outro individuo, que normalmente son conflitos, ¿no? Que non regula ben e que non gestiona ben e termina unha agresión. Claro. Este é realmente o que aparece. Hai que enseñarlle que é o que non sabe resolver, que déficits ten, que carencias ten para non resolver axeitadamente estas situacións. Entón, é o que nós lle enseñamos. En cada caso, pois, había unha certa variabilidade. Que ocorre? Que pois, hai comunalidade, é dicir, moitos deles comparten, entón os agrupamos, porque senón faise o tratamento insufrible, non é insoportable. Entón, hai que agrupalos para que adquiran esas destrezas en determinados grupos, e o que procuramos era pois, grupos de non máis de 10 persoas, e ademais tiña unha característica tamén importante, e non lo permitía, como era para todo Galicia, era que os individuos non tuveran relación entre eles. Isto é importantísimo, que, por exemplo, en institucións penitenciarias, ou sobre todo cando estamos en prisión, non acontece así, porque se van a estar ali entre eles despois de terminar o tratamento. Entón, nos buscamos que foran de diversos sitios, porque se nos administramos un tratamento e despois eles se xuntan entre eles, o que volven a reforzarse outra vez, van a tomar o café xuntos, ou tamén. Claro, volven outra vez tratamento entre amigos, exactamente, se pode contaminar. Volve outra vez a mesma situación inicial. Este era xustamente o que pasaba, e así o vimos e así o detectamos. Entón, facíamos isto, e despois había un sistema de control de adhesión ao tratamento, este imprescindible. Porque nestos casos, sobre todo aqueles que tiñan máis capacidades cognitivas, máis cabeza, pois estes individuos o que fan é simular o progreso e a adherencia ao tratamento. Igual que os agresores sexuais tamén o fan. Pero eso tamén o detectades vos, se está falseando a situación. Exactamente, este é fundamental, porque, claro, unha falsa adherencia é un individuo máis peligroso que ese é o máis peligroso xustamente despois cando sale xusto do tratamento. Hai moitas diferencias, ou hai algunha diferencia no tratamento que se lle pode por a unha persoa calificada como maltratador físico
dun que poida ser maltratador psíquico? No, en principio o que o tratamento comparte, ten moita comunalidade, non cambia, é dicir, pois que as persoas teñen unhas características e outras e se axustaba a un deles, non? Que o noso programa era o único que había a nivel mundial que facía este axuste, non, para cada un dos casos. Realmente a diferencia entre un e outro é que, claro, evidentemente o que é maltratador físico normalmente é un máis resistente, non? Máis resistente e máis complicado porque son condutas máis arraigadas que o psíquico, pero bueno, cando vas a un maltratador psíquico destos personas que teñen un bon estándar de pensamento e de capacidade, esos teñen unha resistencia tremenda, que decir, a veces son moito máis complicados un individuo que ten, porque a violencia de xénero está en todos os estratos, en todas as condicións. Si, non hai un perfil tipo, digamos, nin idade, nin profesión. Nada, está por todo. O que sí que hai un perfil típico, máis típico, si que vemos, por nos condenados. Aí sí, pero o que se dice a hora de cometer, o perfil típico non é o condenado, sí, condenase máis a un, o sea, aparecen máis uns que outros porque teñen menos capacidade de defensa. Isto é moitas veces o que pasa, non? É de escabullirse, eso sí, pero a hora de decir, de agredir, pois está por todos lados, non? É universal, desgraciadamente. E estos, cuanto desgraciadamente. máis estándar teñen, máis alto standing teñen, máis complicados son, eso sí. Unha crítica, Ramón, que se lle fai este tipo de programas de reeducación, bueno, si é que se lle pode chamar crítica, é que non vai acompañado de programas de reeducación da outra parte, que é a víctima, porque en moitos casos, por desgracia, atopamos a mulleres que foron agredidas e que seguen vivindo co agresor. Sí, bueno, hai unha parte complementaria, non? Sí que hai unha parte de tratamento complementario para a víctima e unha parte totalmente distinta. O que non se permite a lei é que sea xunto para as dúas. Antes da lei se podía permitir se permitía que fora xunto para as dúas, pero claro, se poñemos as dúas persoas, evidentemente se poñen en risco tamén. É dicir, hai que saber, e aparte formar a veces, moitas veces, iso é unha cuestión técnica, como en casos sí, pero é un tema máis complicado de poñelos, porque primeiro pola en risco, e en segundo lugar, moitas veces, o que vas a súa veces descansar a responsabilidade do tratamento precisamente na víctima, que non é precisamente un axente terapéutico, nin nada por o estilo. Entón, sí que se tratanse ao marxen, e hai casos nos que se podería facer perfectamente, pero, bueno, legalmente ahora mismo isto non se pode facer, está prohibido, non se pode xuntalos, e a lei é o que marca e hai que traballar dentro do que marca a lei, e en boa medida ten razón, evidentemente non se pode generalizar todos os casos, pero en boa medida que sí. Ramón, como xa estamos rematando o tempo da entrevista, supoño que como en todo, e a pesar de que obviamente é mellor ter esta ferramenta que ningunha, que estamos falando de porcentaxes de éxito, de non reincidencia de ata un 70% ou máis. Estamos en máis, non sei ahora mismo como estábamos en bastante máis. O cal, obviamente, é un éxito. A verdade que hai que dicir que se fixeron ben as cousas aquí no país e que as tasas son moi altas, ademais non só aquí, me refero en Grecia, sino en España en xeral. Antes de que entrara ahora a institución penitenciaria, non sei como está, pero estas iniciativas que había habido, sobre todo autonómicas, de diputacións en algúns casos, porque non había nada, pois eu as que coñezo, que eran casi todas elas de orden universitario, de xente que puxase o teu traballo desinteresado, como no noso caso, e o seu saber, pois a verdade que iban moi ben, e están moi ben valoradas e son reconocidas a nivel mundial, que decir, non hai ningún... Non digo xo, Ramón, porque como poñerlle unha venda á ferida cando xa se produce non prevención, que o tema de educación que ti eres experto nese apartado debería partir dunha base, non, dende a escola, dende ben pequeniños. Sí, a propia lei así o establece, está claro que non nese sentido non se están facendo ben as cousas. Posiblemente sea, primeiro, porque non hai gran iniciativa, e en segundo lugar, porque non se fixe unha planificación axeitada, é dicir, de repente se lle dá ao profesorado que é o que se ten que arreglar e non se dan as ferramentas, eso posiblemente tiña que ser alguén externo que o faga, etc., e que o leva ali que se planifica axeitadamente, porque o que ven detrás indica que non melloramos nada. Claro, indica que non melloramos. É o perigo de ver desas novas xeracións que se repita a historia. Todo indica que non melloramos, ou se non é que empeoramos, non sabemos como estaba antes, pero porque non hai moitas medidas, pero mellorar non estamos mellorando nada. Bueno, pois ogalla que ese aspecto tamén cambie coa axuda de persoas como a ti, Ramón Arce, catedrático de Psicología Xurídica e Forense da USC. Moitas gracias por estar hoxe connosco. Nos marchamos, quedan con La Outra Vía, como cada venres, o equipo de Antía Díaz. Nos voltamos o luns a partir das 9:05. Adeus.
¿Qué tal? Muy buenas noches. Una mujer de 51 años que ha sido ingresada en el complejo hospitalario de A Coruña, una vecina de Arteixo, es el último caso que conocemos de meningitis en Galicia. Lo hemos conocido hoy, fue ingresada la pasada madrugada y su estado es grave. Y lo conocemos precisamente en plena polémica por la falta de vacuna contra la meningitis B. Hay un clamor entre los padres, hay recogidas de firmas en internet, se han escrito cartas al presidente de la Xunta y al valedor do Pobo, y la Xunta ha hecho una solicitud formal al Gobierno para que se incluya la vacuna, que existe pero solo está disponible para uso hospitalario, en el calendario oficial de vacunas. Mientras tanto, muchos padres han optado por la que es hasta ahora la única solución: ir a Portugal y comprar allí la vacuna. Me dijo que me la ponía sin problema. A raíz de otra madre que fue, que cogió otras... Para otras madres, pues ya me la cogieron y la pusimos. Non estou disposta polo feito de que me parece algo incongruente que eu teña que facer algo que é supostamente ilegal para poder vacinar os meus nenos. Nós o que pedimos é que polo menos, xa que non a inclúen no calendario, que sea legal poderla comprar en España. Abordaremos la polémica esta noche, pero hablaremos también de más cosas. Hoy vivimos el penúltimo viernes de esta campaña electoral, pero es viernes y precisamente por eso no nos vamos a centrar tanto en los mensajes como en las formas. Nos preguntamos si hay un estilo, si hay una moda determinada para cada partido político y si cada partido político responde a estereotipos. Ya saben, perlas, pana, coletas, sin coletas, corbata sí, corbata no. Hablamos del estilo de nuestros políticos y, lo que es peor, hemos salido a la calle para preguntar a la gente cómo los vestirían ellos. Feijóo son más clásicos vistiendo, las nuevas juventudes son más... Informales. Informales. El PP siempre va etiquetado. ¿Y los de Podemos, por ejemplo, cómo los ven? Son muy sport. Ahora le vas o pantalón por las cachas, ¿no? Un poco de todo en nuestro menú, un menú en el que cada viernes nos acompaña nuestro compañero Yago García. Hola, Yago, ¿qué tal? Muy buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Antía? Buenas noches. Hoy vamos a hablar de más cosas también. Pues sí, tenemos más cosas. Vamos a contraprogramar un poco todo esto de las elecciones. Vamos a hablar de fútbol, ¿eh? Mucho menos, eso sí, decíamos, de lo que se ha hablado de las elecciones. Yo creo que estamos en campaña o algo parecido, me suena algo de eso. ¿Por qué vamos a hablar de fútbol? Pues porque al final la huelga esta de los futbolistas ha quedado reducida al título de una peli de la Guerra de las Galaxias, Amenaza Fantasma, o sea que va a haber fútbol este finde. Además de esto del fútbol, nuestro equipo de guionistas, formado esta semana por los asesores de campaña de Sinaí Jiménez, tiene para esta noche una de las guerras de sexos más peligrosas de los últimos tiempos. Vamos a abordar el mueble más polémico del hogar. El armario, que hay que compartirlo. Sí, claro. Sí, claro, dices tú. Sí. ¿Cómo va el reparto de espacio en tu caso? 75-25, más o menos. 75 ella y 25 ¿Cómo lo tú. sabes? A lo mejor tiene ropa que lleva 10 años que no la usa, que no la utiliza. Las modas se repiten. Usted está esperando que vuelva. Se repiten las modas, porque a lo mejor las de los 60 pues vienen ahora. Él tiene camisetas y pantalones de correr. Bueno, pues así empieza este LV68 y pueden estar tranquilos, que hoy nadie les va a pedir el voto, ¿no? Esperamos, nadie, se lo esperamos que prometemos. Así que relájense y usen precisamente esos 5 caracteres LOV68 para participar con nosotros y comentarnos todo lo que quieran en Twitter. Así que a darle ahí al pulgar. Que tenemos muchas cosas que comentar esta noche. Un pequeño alto y comenzamos enseguida.